Lo dixeron os da polla, pero que non se confíen os que teñen o poder. Por iso seguimos berrando onde queiran escoitar, en jalego ou xaponés. Ben se nos sabe entender, ben se nos sabe entender, ben se nos sabe entender, ben se nos sabe entender coa nosa forma de ser. Ben se nos sabe entender, ben se nos sabe entender, ben se nos sabe entender coa nosa forma de ser. Que lle imos facer, que lle imos facer, que lle imos facer coa nosa forma de ser. Que lle imos facer, que lle imos facer, que lle imos facer coa nosa forma de ser. Buenas tardes, mitómanos. Buenas tardes, mitómanos. ¿Qué pasa? ¿Esta vez en serio? ¿Esta vez de guasa? Criticar esos raperos tachaderos de violentos que me quedo. Mira, oh señor sargento, el vive de ser violento. Vivo de meu talento, somos los astros que andamos cos pantalones arrastros de mirada cansada, con cabeza agochada, mistos como a ensalada. Non ando por dos igual, non somos fillos de puta, cada un ten os seus pais. Temos estilo, temos personalidade, pero son dun vinilo, aportounos claridade. A realidade cortei, peguei, definínme claramente, atopei o que busquei. Defínete, defínete, asusta, toca che gusta. Vai o teu propio estilo, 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 vai o teu propio estilo. Pois eso, ti mesmo podes copiarme se queres. Logo mira nun espeño, non recoñecerás que eres. Multinacionais cambian a maneira de pensar. Que fan, están nos a clonar. Non escoites o que di a caixa tonto que se conta. Imitación, só traerá perición. Xunta, mistura, enlaza culturas. Para que non se guste, utiliza basura. Non te rixas polo orde comercial. Soy original, mira para nós, escollemos torrente mental. Abre os ollos, olla por primeira vez. Non siga o camiño que siguen millóns de pés. Defínete, defínete, asusta, lo que te gusta. Vai o teu propio estilo, vai o teu propio estilo, vai o teu propio estilo, vai o teu propio estilo. Estética é unha notaría virtual. A subes o arquivo e o licencias coa licencia que ti queiras. Pois non comercial, é dicir, non se pode comerciar con ela. Non se pode comerciar con el. Cuidado, non comercial non significa que non se poda vender. Isto é moi importante. Ti o podes vender. E non o pode vender ninguén que non este en contacto contigo directo. Isto é a devolución dos dereitos de autor ao autor. E vas asesorado na Casa da Música? Claro, tío, eu quero que vos aliades a Casa da Música. Son 10 euros ao mes para grupos e para personas. E se é un local comercial, 20, porque requiere unha documentación aparte, ¿no? E unha compilación, que é darlle os contidos de musicais e audiovisuais. Te alías a Casa da Música. Depois 10 euros cada mes. Te dou un CD cada mes, porque isto é un regalo, non é un CD. Carro carreteiro, deixa-me subir. O carro que me
copyright e toda a lei ao redor delas pois nos mantén neste estado de cousas, non? O copyleft é a alternativa para poder licenciar e devolver ao autor das obras culturais, intelectuais, devolverlle os dereitos de autor ao propio autor, non xestionados a través de ninguna empresa privada nin empresas que se dedican a xestionar os dereitos de propiedade intelectual. E o Creative Commons, digamos que aforra ese paso e ademais permíteche facer con ela a maioría das veces cando non teñas un uso comercial nin lucrativo, pois remisturar, difundir, copiar. Entón iso crea, digamos, que unha reacción en cadea, digamos, que podería ser para que a súa obra sexa máis coñecida. Lucerna nunca caeu nese negocio nin da SGA, nin de calquera outro organismo como deste tipo. E iso tamén, porque en Cerceda somos unha terra de grandes grupos musicais que ningún tampouco é autor ningún está adscrito a SGAE. E por eso pensamos que era un xeito un pouco tamén de achegar aos cidadáns de Cerceda e aos nosos veciños a cultura libre e tamén de aprender nós mesmos un pouco máis sobre este tema que ademais agora está se ponendo moi de actualidade con isto das multas a perruquerías onde se viu e... Nos na nosa empresa, en todos os traballos que fixemos, non tiñamos ninguna expectativa de obter rentabilidade económica polos dereitos de autor, polo tanto, para que non cedelos, o natural é iso, pero, bueno, fundamentalmente, eu creo que o principal motivo é por devolverlle un pouco á sociedade todos os contidos en Creative Commons libres que nós consumimos, usamos, etc. Eu creo que beneficia a un músico ou un escritor é a difusión, eso, non? Dar a tua obra a coñecer, e que a obra se coñeza. E logo se queren coller e queren copiar ou plagiar, que queren cambiar cousas que tal, pois nós estamos orgullosísimos. O sea, internet considero que é unha rede privada, porque o acceso a internet é restringido e é de pago. Entón, ti dentro de internet eres libre, pero para entrar tens que pagar pola porta, non? Entón, eu penso que, como mínimo, a creación sempre se dá nun contexto colectivo. Entón, un contexto colectivo que é unha metonimia do contexto global que somos todos aqueles. Entón, eu por aí xa non concordo na opinión extendida de que se me encajo. Eu penso que os artistas son como a Duchamp, que colleu un bate que deu a volta, non? Son os fontaneiros ou fontaneiras máis ou menos creativos e creativas. O manual da instrucción, cando publiquei no 2008, era cando xa viña duns anos de estudiar filoloxía, hasta a polla de lerme truños paisajísticos e todo iso, era un pouco, bueno, vou facer o que quero, o sea, o que quero do outro lado, despois de estarme lendo a... non vou a dar nombres, despois de estar lendo